E para rematar, falamos co voceiro de INTA e actual rexedor. Trasladámoslle a mesma pregunta: como valora este primeiro ano de goberno? Pois a valoración, a verdade é que é unha situación totalmente distinta que había tido en etapas anteriores, cando ostentei, digamos, este cargo tamén, non? A verdade é que non vou a facer unha valoración da crisis a nivel general, porque non, eso xa se fai todos os días por parte do Goberno Central, das comunidades autónomas e de todos os estamentos administrativos, pero, bueno, esa crisis chega tamén ao Concello de Chantada, indudablemente. Bueno, pois aquí nos encontramos no 2011 con unha serie de cantidade de proveedores que estaban sin cobrar do Concello pois desde fai anos, algúns incluso, non? E outros, bueno, pois nos últimos anos que non sabe, por así dicilo, bueno, pois non, os ingresos non estuveron de acordo cos gastos e chegado finales de ano e en anos sucesivos non se lle daba dado frente aos gastos que se habían originado. Isto, de alguma maneira, subsanose coa lei esta decreto lei de aprobación de pago a proveedores, e nós tuvemos que ir a unha cantidad significativa, que é en torno a 2,5 millóns de euros, para liquidar toda esta, digamos, facturación que o Concello de Chantada tiña, de alguna maneira, estancada desde fai tempo, non? Eu creo recordar que fai uns meses, antes de rematar o final desde ano 2011, eu tiña, pois, todos os días 5, 6, 7 chamadas de xente que efectivamente se lle debía diñeiro e que, bueno, pois preguntaban a ver cando se podría ir pagando algo. Naquel entre nós, sin saber nada deste plan de saneamento, habíamos feito xa unos estudios con respecto á legislatura e a cada ano, bueno, pois ir apartando en torno aos 500, 600 mil euros para irlles pagando en plazos sucesivos. Chegounos esta ocasión, digamos, de pago a proveedores e fíxose dunha tacada. O que está claro é que isto trae consecuencias, e as consecuencias son que despois dos 2 anos de carencia, onde xa tes que estarlle facendo fronte aos intereses, ten outros 10 anos de amortización, que sumada a amortización de débeda que xa tiña o Concello, pois, bueno, vai nos a facer uns números estritos que de alguna forma nos van a lastrar un pouco os anos vindeiros, porque durante eses 10 anos precisamente, e ainda que 2 ou 3 créditos cativos que quedaban aí, pois se van a amortizar, creo recordar, antes do 2015, pero vai haber que apartar unha cuantía importante dos presupostos para facerlle fronte a eso, porque incluso ahora que a lei de estabilidade presupuestaria, que antes, digamos, antes era o obxectivo número 1 o personal, pero agora é o obxectivo número 1 a amortización desa débeda. O sea que imagínense vostedes que incluso antes de pagarlle o personal, si se vira o Concello, que non vai ser o caso, pero si se dera ese caso, antes de pagarlle aos funcionarios teria que estar amortizando a débeda antes de pagar nóminas e seguridade social. Este non é o caso do Concello de Chantada, porque afortunadamente pois os ingresos, eu teño dito algunha vez, os ingresos deste Concello pois permiten atender ao personal, a amortización de débeda e os servicios básicos sin problema ningún, pero, bueno, outras cousas que ao mellor estábamos facendo con certa alegría, chámese pois festas ou subvencións a diestro e siniestro, pois aí vamos a ter que reducir enormemente os gastos, non? E probablemente pois, poñer ao día certas tasas que, bueno, pois, van a sufrir, esperemos, co menor incremento posible, pero, bueno, o que está claro é que ou se lle aumenta a recaudación ao Concello e se detraen gastos, senón non se daría salida, non? Pero, bueno, ese é, insisto, que a lei de estabilidade presupuestaria tes que aclimatar os ingresos aos gastos, pois, sí ou sí. E rematamos coa segunda pregunta: que lle augura os 3 anos que restan de legislatura? Non van a ser fáciles porque, bueno, depois de distintas visitas que se fixeron, bueno, pois a Xunta, tanto a través da delegada territorial como de jefes territoriales ou con directores xerales da Xunta, pois a verdade é que na administración tamén se queixan de que non hai cuantía, e isto estamos vendo, incluso vimos co tema de servicios sociais e o vamos a seguir vendo con outras cousas. Nos, no seu momento, tuvemos unha reunión tamén para darlle un impulso á autovía Lugo-Ourense, e se nos dixo desde Presidencia da Xunta que de momento esa
infraestructura pois que non lle podían facer fronte, non? E así vai a ser con outro tipo de investimentos que nos queríamos conquerir para a Chantada. Neste intre que estuvemos a facer, bueno, pues estáse a rematar unha, digamos, volta que lle demos, eu penso que importante ao entorno das piscinas, cunha axuda tamén importante de OGDR, Plan de Desarrollo da Zona de Chantada e a Ulla. Vamos a terminar tamén de facer un investimento na carretera de Icos desde a comarcal 533 hasta a propia entrada de Icos e a través de os fondos do Estado Central que tiña sin librar unha cantidade á comunidade autónoma que era das obras do PEIN e aí se van a invertir 93.000 euros para acondicionar desde a carretera 533 hasta a entrada de Icos, como decía, con aglomerado asfáltico en quente para que o tráfico pesado que está circulando todos os días por esa vía non nos este dañando a carretera todos os anos, como así está a ser, e desde Icos depois hasta a propia rotonda, pois unha regeneración en condicións. Estamos indo a todas as subvencións posibles, pero incluso no tema de axudas e subvencións da Xunta se está a recortar partidas importantes. Este ano nos vamos a quedar, por exemplo, sin o post da Diputación, que era un 50% aportado por o Ministerio de Administracións Públicas e outro 25% pola Diputación e outro 25% do Concello, e ainda que nós no presuposto que vamos a aprobar este ano tiñamos reservada esa cuantía para aportarlle ao post, sabemos que o Goberno Central non aporta a cuantía do 50% e que a Diputación, bueno, pois vistas as circunstancias non vai aportar a parte dela tampouco, co cual ese diñeiro nos quedaría para obras menores, por así dicirlo, non? E neste intre estamos ca elaboración do presuposto, insisto, indo perfectamente aos ingresos que vamos a ter calculados incluso a baixa para que despois non nos dé disgusto ningún ao finales de ano e terminar o ano pois con remanente de tesorería a poder ser positivo, que, bueno, pois está para empezar a primeira fase de electrificación do polígono porque xa hai algunhas parcelas vendidas e outras comprometidas en serio para darlle a electrificación a esa zona precisamente que é a primeira fase, está por así dicirlo dividido en 3 fases, pero a primeira zona do polígono que tiña electrificación canto antes, e como me dicían a mí outro día tuveron que facer unha modificación desde Fenosa, gas natural neste caso, e remetida de novo á industria para que non quedaran 2 transformadores separados e que quedaran por xuntos, e retrasounos meses e medio, 2 meses, senón a estas alturas estaría feito, e o que está incluso é adxudicado. Tamén a obra do auditorio, que na súa estrutura basicamente está rematado, pero falta dotalo de mobiliario e bueno, todo o que necesita para funcionar perfectamente, que estamos a traballar tamén ca Diputación con un remanente que hai ali de o canon aínda sin consumir, que iso vai nos a costar en torno aos 186.000 euros, non? E, bueno, pois así con estas cousas, tanto desde a Diputación como desde a Xunta e desde a propia administración local, vamos a facer todo o que poidamos, pero o que hai que ser é totalmente claros que non vamos a facer grandes obras porque de ningún lado se pode nestes momentos recabar diñeiro importante para facer grandes infraestructuras, non?